Friol revisita o seu pasado nunha festa inmersiva na que castrexos e romanos son os protagonistas. Escolle bando, escolle ben. Benvidos a Friulio. Bueno, pois no Friolio atopamos unha festa de carácter histórico, recreamos os modos de vida e as costumes que había nosos antepasados. Podemos ver desde diferentes obradoiros que hai espallados por todo o campamento Castrecho onde estamos ubicados, mas tamén o paseo do río Nala, que é o complexo do fluvial, e tamén vamos ver unha escaramuza entre romanos e castrexos, e xa na xornada da tarde, pois o acto principal e o máis emotivo, o máis bonito e o que máis impacto xenera, pois é o asedio ao castro onde romanos e castrexos pelexan para ganar esa batalla. Que significa isto para Friol? Bueno, pois é un recoñecemento á nosa historia, darlle difusión, saber tamén de onde vimos e aparte é un revulsivo, tanto social como cultural e tamén económico, evidentemente. Nesta oitava edición pois temos asentados 34 asociacións de diferentes lugares, poden ser dentro da comunidade e tamén fora dela, porque temos a asociación de Numancia, unha asociación de Asturias e outra de Cantabria que tamén nos colaboran e axudan na programación que temos aquí. Entendo que hai moito traballo detrás de todo isto a nivel de moitas institucións diferentes. Sí, hai un traballo e un esforzo e unha implicación por parte de moitos colectivos, especialmente os membros que colaboran da Castronela, e depois en canto á organización da programación, que está dedicado especialmente para que o xente, o visitante, o disfrute e sexa unha cita que inesquecible e que volvan para o ano. Son 8 edicións xa de Friulio, cara onde camiña esta festa? Chegar a ser unha festa de referencia a nivel nacional pois sería un dos éxitos destacados e vamos pelexar por elo. Quero! E un poquinho de pan? Queres pan? Mira que ben me tratan en Friol. Traballando xuntos todo o pueblo, o sea, que isto foi como pouco a pouco, colaborando cada vez máis veciños, máis xente de fora, máis asociacións e conseguimos crear todo isto. Entonces, para min significa algo moi grande, moi agradable, de moita unión, ¿no? Para min, personalmente, a parte favorita é o acto do domingo, que normalmente os actos do domingo facemos, bueno, hasta ahora fixemos bodas e agora vamos dar a benvida pois os bebés que naceron desas unións, non? Entonces, pero bueno, desde logo tamén o asedio é espectacular. A mí me gustan las niñas que tengan los ojos negros. Pois hoxe podemos atopar moita historia, recreación histórica dos nosos antepasados, na que contamos con un campamento romano e con un asentamento castrexo. Que significa para ti, como presidente dunha asociación cultural deste estilo, a celebración do Friulio? Pois isto é algo moi grande, que é decir unha familia, estamos todos unidos, intentar recrear o mellor posible a vida dos antepasados e facer disfrutar a xente, que para iso facemos as cousas. Castrexos ou romanos? Castrexos. Queda sangue castrexa en Friol? Queda moita sangue castrexa e moita máis que estará por chegar. Ti és romano! Que no, que son castrexo! Xuramos que son castrexo! Que son castrexo! Que son castrexo! Que son castrexo! Son castrexo! A verdade é que sí que son romano.